sei por que teño tantos contos destes, que non sei como se chaman. Non sabedes para que poden ser. Viñanme cas plantas de colgar. Están os veciños facendo ruido. É o que hai. Pois eu normalmente cando os merco xa os saco nada máis chegar a casa, porque non me parecen moi bonitos. E despois o que fago é poñerlle outra cousa que vos vou ensinar agora. Gústanme os colgantes deste material. A ver se vos lo podo sacar. Teño 5 destes xa. Costan €1 en AliExpress. Fai bastante ruido. E aquí vai a maceta no medio. Como vos podedes imaginar, unha planta trepadora, ou que colga neste caso, é bastante complicado metela por aquí. Pero bueno, sempre teño que me axude un segundiño. E que máis teño por aquí? Bueno, a verdade é que estiven lendo e recomendan limpar as follas de determinadas plantas polo menos unha vez ao mes para evitar plagas e demais. Entón, teño isto por aquí. É unha mezcla de auga e xabón potásico. E diredes vos que é iso? Pois o que se fai é mesturar unha cullerada desto que podedes mercar no Mercadona con auga, algo quente e nada, e despois deixalo enfriar e cun pano pois limpar ben as folliñas. É máis barato que mercar un
isto pode ser unha boa guía. Ademais, na caixa no que ven aparecen en inglés todas as plantas. Entón, tedes que buscar a vosa nesta lista e ponvos en verde o nivel de humidade ao que estaría ben. Pero xa vos digo, usei non moi pouquiño. Despois tamén pillei unha pala que a verdade que está moi ben para mezclar os sustratos ou para trasplantar e ir metendo a terra polos lados. Case todo merquei por AliExpress, pero o medidor de humidade creo que foi por Amazon. E tamén para trasplantar teño isto para non azoufar toda a terraza, toda a casa. É unha especie de esterilla. Tamén me saliu moi barata e tamén xe sigo dando uso. A min gustaba moito ruidos así, estilo plásticos. E unha cousa que non vos dixen é que non todas as plantas se poden lavar. Hai plantas que teñen as follas como con peliños e para iso merquei unha destas brochas de maquillaxe que uso só para as plantas, obviamente. Non sei se vai facer moito ruido porque isto de gravarse en cascos non sei eu. Hai a xente que lle gusta moito os vídeos estes de maquillaxe nos que xogan con brochas. Eu non entendo moi ben porque a mí nunca me chamaron a atención. Así que vou non deixar. Que máis teño por aquí? Teño un lápiz para facer o que lle chaman airear o sustrato, que sería ir espetándolle na terra
das últimas compras que fixen por Wallapop. Sí, tamén se poden comprar plantas por Wallapop. Foi unha locasia, creo. Reglaronme isto que está aquí dentro. Tiven que preguntar que era, porque non o sabía. E dixeronme que era un acelerador, un abono máis rápido, que duraba 5 meses ou 6. Abono non fertilizante, perdoade. Viña nunha destas bolsiñas de tea, pero metina nunha plástica. Non sei se conservará ben, pero que ainda non fixen ningún trasplante para... Bueno, non sei se é necesario algún trasplante, pero quero informarme ben antes de metela. Supoño que habrá que remexelas ca terra. E xa estaría. E non olvidábaseme. Trouxen isto, que me gusta moito para manter a humidade das follas. Vedes, olvidábaseme xa. Isto vai-me ser moi útil, sobre todo no verán. Que xa sei que vou ter que regar seguido, ben seguro. Pero bueno, ensino vos tamén un abono líquido, fertilizante ou como lle queira chamar a xente, que merquei no Lidl. Así que xa vedes, ao final necesítanse moitas cousas se queres ter todo ben cuidado. Pero é verdade que me saliu todo bastante barato, non vos asustedes. Así que nada, recomendo vos mercar plantas e coidalas, porque me parece algo moi relaxante tamén. A non ser que che empecen a morrer todas, pero é bastante difícil. Así que nada, esa é a miña recomendación. Espero que vos gustase este vídeo express, que non tive